Acordo cando me falas, a tarde faz relucir, ven a noite cando te calas, e outra vez vou dormir. Santi Valladares leva 6 temporadas adestrando Santiago Futsal. Este padronés, amante do fútbol sala, lidera este equipo que cumpre 15 anos en primeira división. Para Valladares, o galego é o máximo signo de cultura dun país. Bueno, a verdade é que o galego é como calquera outra lingua, non? Creo que o signo de cultura, a característica de cultura máis importante que ten calquer pobo, non? O principal signo de cultura dun país. Que o saúdo da mañá e da tarde, pois, en galego. Bos días, boas tardes, eso facemos sempre. Eu facía xa Tomás de Dios, cando estaba aquí. Tomás de Dios é salmantino, pero sempre decía boas tardes, bos días, e a verdade é que, pois, os xogadores tamén o digo, bos días, boas tardes, ainda que xa xean de Cádiz, pois moitos deles chegan dicindo bos días, boas tardes. Eso sempre, pois, é un reconhecemento, pois, a terra onde estás, onde che está pagando, en definitiva, non? A xente, pois, que realmente asinta, o que quera falar galego, que o sinta, é o único que lle pido, non? Que a xente a fale porque lle gusta falala.